Moi bo día, desde o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia damos boa benvida a este segundo webinar do programa formativo Comunicación Corporativa, Comunicar con Estrategia, que estamos desenvolvendo co apoio da Deputación da Coruña e da Facultade de Ciencias de Comunicación. Hoxe o webinar vai estar dedicado a esta área que centra a nosa atención, a comunicación corporativa, vai no impartir Xosé Luís Reza e vai conducir a sesión e moderar o ponente de hoxe a José Sixto García, o profesor da Facultade de Ciencias de Comunicación da Universidade de Santiago. Os dous lles agradecemos moito a súa colaboración, que compartan o seu coñecemento connosco nestas sesións que ademais están tendo moito interese por parte da colexiación e demais xornalistas e persoas interesadas. Así que grazas a todos e a todas por asistir. Cando queiras, José. Moitas grazas, decana. Moi bons días a todos, a todas e a todos. A sesión que hoxe nos xunta aquí enmárcase nos seminarios de comunicación corporativa, tal e como decía a decana, seminarios de comunicación corporativa, comunicar con estrategia, e abordaremos a cuestión da comunicación corporativa, e para iso temos a honra de que nos acompañe Xosé Luís Reza. Xosé Luís é presidente do Clúster de E-Commerce de Galicia, coordinador xeral de Amigos da Cociña Galega e da Asociación Cosmética Galega. É presidente fundador de Marquea e do Clúster da Comunicación de Galicia, licenciado en Administración e Dirección de Empresas pola USC, MBA pola Escola de Negocios Caixanova e Máster en e-Business pola Universidade Politécnica de Cataluña. Desenvolveu toda a súa carreira en diversas responsabilidades de marketing e comercialización en campañas como Rcable e Telecomunicacións Galicia, Fundación Semana Verde, o Grupo Tecán e en La Voz de Galicia. Na actualidade é socio consultor de Uni Strategic Marketers, onde é director de marketing e ademais é profesor en varias escolas de negocio de Galicia. O certo é que en tempos en que a xestión organizacional da comunicación é tan importante e ademais constitúe unha das saídas profesionais máis relevantes, é necesario coñecermos como elaborar un plan de marketing estratégico e como ese plan determina a función de comunicación, incluída a comunicación corporativa que desenvolven os propios gabinetes de comunicación de empresas e institucións de todo tipo. Para isto é necesario abordar cuestións propias do marketing estratégico, como a definición do público obxectivo, a segmentación e o posicionamento no mercado ou o propio marketing relacional. No paso deses famosos 4 Ps do marketing, os 4 Cs, o consumidor, os custes, a conveniencia e a comunicación, sitúase no eixo de todos os procesos. Xosé Luís é experto en todas esas cuestións, así que non lle quito máis tempo a Xosé Luís e damoslle xa paso á súa presentación. Grazas. Bueno, grazas a vos por convidarme. A honra desde logo é miña, porque vos sabedes que ao tema de comunicación e marketing sempre tuvemos as nosas disputas internas nas empresas. Sempre hai unha disputa interna entre os de comunicación e marketing que non ten ningún sentido. De feito, aquí en Galicia creo que somos bastante diferenciadores, porque nos puxemos de acordo en un momento determinado de crear un clúster da comunicación, cousa que non existe noutra parte do mundo. O único que recoñecíamos que había un clúster parecido en Brasil, pero tampouco era diferente o noso. E a verdade é que conseguimos poñernos de acordo, tanto a parte de comunicación como a de marketing, porque realmente eu creo que estamos falando un pouco do mesmo, non deixa de ser distintas disciplinas, pero poñendo foco nos clientes, que é do que se trata isto. Os nosos clientes, que poden ser de todo tipo, non necesariamente clientes os que hai que vender un produto, pois a verdade é que temos un mesmo obxectivo, e o obxectivo é conseguir xerar riqueza e que os nosos mensaxes, o noso propósito quede claro a aquel público que nos diriximos. Entón, nada, agradecido de que contades conmigo, de que poida falar de marketing nun entorno xornalístico bueno, se vedes que meto algunha pata, pido disculpas de antemán e levantade a man e debatimos o que queirades. Eu, se queredes, empezo xa a contaros un poquinho todo isto que decía José, o tema do marketing mix, o paradigma do marketing mix, do marketing transaccional, que tamén se chama da época de Colder e Mes, que ten moitísimos anos, todavía sigue vixente. O sea, eu día a día nas empresas galegas nas que traballamos,
temos a necesidade de ir seguindo evangelizando sobre o importante que é que podamos entrar na parte de produto ou de servicio, que nos deixen falar de prezos, que nos deixen falar de canais de distribución. Temos que ir moi da man tamén coa parte comercial das empresas, porque non deixamos de ser un staff de apoio á súa labor, e eles son os que teñen o contacto co cliente final e, por tanto, a súa información, ese palpar o mercado é totalmente necesario para nós facer un bo traballo. Cando eu empecé nestos hai 25 anos, éramos como departamentos estancos, non? Había comerciais por un lado, comunicación por outro, marketing por outro, e a veces non nos falábamos, que era unha cousa que non tiña ningún sentido. Creo que a día de hoxe iso está superado, temos un obxectivo común e ese obxectivo común está encima da mesa e cada vez hai máis departamentos multidisciplinares e onde todos traballamos só por un obxectivo, por ese obxectivo, e a verdade que todavía temos moito que traballar para que ese modelo das 4 Ps funcione e despois sumándolle ao paradigma do marketing relacional, pois xa temos o que eu creo que é un plan de marketing completo e moi sinxelo, porque ao fin e ao cabo isto se trata de crear unha metodoloxía que sea sinxela de entender para todo o mundo. E nada, arranco un poquinho coa exposición, teño só unha hora, o sea que dicía antes a José, canto tempo teño? E dice, unha hora. Eu teño rollo para 20 horas, o sea que se vedes que me retraso moito, apurádeme porque son capaz de estar ainda falando da primeira parte da exposición dentro dunha hora. Entón vou apurar o que poida, e calquer dúbida que se vos plantexe ou debate que queirades abrir, por suposto, levantade a man e falamos, vale? Eu, cando falo de marketing, normalmente vou ir pasando isto. Cando falo de marketing, falo de cliente. Unha definición clara de marketing tamén chamase orientación ao cliente. Non? Eu sempre digo que o mellor director de marketing do mundo é Amancio Ortega e en Inditex non hai directores de marketing. Non o sabía hasta que sí que había de comunicación, coñecín algún, pero de marketing non había, pois porque realmente non facía falta. Os que hai agora son de digital, pero non facía falta porque o propio Amancio Ortega tiña clarísimo, tuvo clarísimo, por eso lle foi tamén, que a súa proposta de valor tiña que estar basada no que o cliente necesitaba. Entonces hai como dous modelos de negocio moi diferenciados no mundo da moda, e o tradicional, que se basa un pouco na capacidade de ver unha bola de cristal que teñen certos diseñadores, porque están decidindo que é o que se vai levar dentro dun ano, o sea, están pensando en que é o que se vai vender dentro dun ano, e iso ao día de hoxe supón un risco importante, e a forma de traballar de Inditex se basa un pouco no que se está vendendo xa no mercado. Entonces, con todas as novas tecnoloxías que teñen agora, pero isto se facían cando eu era pequeno, eu recordo perfectamente na Plaza do Progreso en Vigo, que había un Zara, os meus pais me compraban a roupa ali, cada noite a encargada desa tenda chamaba a central para explicarlle a cantidad de produtos que se habían vendido, se vendían máis as zapatillas zapatillas, a cazadora amarela, os pantalóns aqueles e demais. E iso fai o que fan é lanzar ao mercado unha pequena colección sabendo que tamén traballa un pouco ao futurible, a ver que lle gusta e que non, e entón con esa información volven outra vez ao principio e se poñen outra vez a traballar. É dicir, vamos a diseñar cousas que estén salindo no mercado, que estén sendo aceptados, e iso nos demostra que a día de hoxe, o sea, que hoxe, o que se vende hoxe é o que temos que preparar para a próxima, para o próximo escaparate que ten que estar en dúas 3 semanas no mercado. Iso que fai? Fai que probablemente, probablemente non teñan sobrantes, de feito é moi difícil atopar outlets de Zara, porque non teñen, realmente eles xa producen para o que creen, o que saben, entre comillas, que van a vender, e o resto de marcas traballan sempre con eso, con a capacidade de merma importante, porque non saben o que va a vender. Entonces, se toda a colección é exitosa, pois guai, pero se non é, claro, de repente tes aí un stock de produto que hai que saldalo. Entonces aí se meten as rebaixas, despois das rebaixas venden os outlets, e cando nin siquiera se venden os outlets, pois eso acaba en mercados, en terceiros mercados, por exemplo, no norte de África. Tú vas ao norte de África, hai moitísimos mercados con roupa de marca, e iso demostra que, bueno, pues que hai produtos que non teñen salida. Entonces, esa parte é un negocio que pode vivir e sobrevive, pero necesita uns márgenes e uns prezos moi elevados para poder aguantar todas as mermas que ten. E o de Inditex pode ser moito máis competitivo porque realmente está fabricando o que quere. Isto é un exemplo como outros calquera. De feito, en Galicia
temos bastantes empresas que traballan deste modo, e iso é incluso no mundo B2B, incluso no mundo tan arcaico como pode ser, o tan arcaico non, tan conservador como pode ser o mundo da madeira, se traballa con este paradigma. Poñer o centro das nosas decisións ao cliente, estudiar o cliente, saber o que necesita e en base a eso crear a nosa proposta de valor, barra produto, barra precio, barra canal de distribución, barra eso. Se temos claro esa forma de pensar, porque non deixa de ser unha forma de pensar, que moitas veces a temos e non temos metodologizado, pero é así. Se nos temos a empatía de saber que son as necesidades do cliente, a partir de aí, pois é todo moitísimo máis fácil. Entón, a clave a nivel estratégico, e isto xa non é solamente de marketing, senón tamén xa é un tema de estrategia empresarial, a clave está en saber definir claramente cal é o meu público objetivo, e cal é a proposta de valor ou o posicionamento de marca que temos que introducir na mente dese consumidor, dese cliente barra votantes, barra... Desculpa, Xosé Luis, non se escoita. Deixou de oírse. Creo que tes o Ahora, micrófono pechado. Agora. ahora. Sí, non sei, dinlle algún botón que non era. Bueno, o que vos contaba, isto é unha forma de pensar, non é unha... o que pasa é que en marketing temos que, como en toda disciplina, que metodologizar, ou como se diga, para poder, de alguma maneira, crear paradigmas, non? Pero as empresas que vemos que funcionan teñen isto clarísimo. Entonces, cando un pensa no que sabe facer e non tanto no que o mundo necesita, o teu cliente necesita, pois aí temos un problema. E agora vou vos poñer exemplo para entender isto un poquito máis. Entón, en marketing, partindo desta base de que non somos orientación ao cliente, o primeiro que temos que facer é analizar o entorno, esa contorna onde vamos a batallar, non? Imaginadevos que Napoleón se vai a unha batalla e nesa batalla, en Waterloo, pois non sabe se o día anterior choveu, se hai lama no campo de batalla, se temos cañón, se os cabalos están de refrescos, se a infantería chega sin dormir, se hai unha loma, se hai un castelo, o sea, todo ese tipo de información que é fundamental para gañar unha batalla, sin o tes, estás perdido. Outra cousa é que o enemigo teña a mesma información que a ti e, polo tanto, xa entre un xogo de estrategias e demais. Pero se non tes a información, se non tes a inteligencia necesaria para ter esa información, tes un problema, porque xa partes con desventaxa. E eu nestes 25 anos que levo neste mundo profesional e uns cuantos e 15 vendo xente no mundo do emprendemento e moitas empresas en Galicia, nos atomamos moitas veces que a xente non fai esta pequena análise previa para crear un negocio, crear un produto, que sexa. E é fundamental, porque ao final é bastante barato, por non decir gratuito, e é de puro sentido común. Eu sempre digo que a primeira marqueteira da miña casa foi a miña abuela Lola, que era leiteira no Carballiño. Ela era unha persona que vendía leite, que vendía os frutos que tiñamos da horta da casa, era unha economía de subsistencia e non había outra, pero a miña abuela tiña clarísimo que era o que necesitaba os seus clientes e en que medida e en que cantidades e que precio podían pagar, e incluso algunha vez pois tuvo que regalar e demais. É unha persona bastante querida. Pero ese puro sentido común, que para mí é o marketing, empeza entendendo a contorna na que estás, claramente. Entón, nós en marketing dividimos a contorna en macro e en micro. Macro son aqueles aspectos que nos veñen dados, que non dependen de nós, que moi difícil que podamos influir sobre eles, pero que os temos que ter en conta porque nos poden dar claves de negocio para ser exitosos e tamén nos poden dar advertencias por se son negativas, vale? E despois temos que facer un análisis micro, que son aspectos que sí que xa son máis próximos e que sí que podemos influir sobre eles ou como mínimo telos perfectamente estudiados porque a clave vai estar aí. Cando falamos de macro, falamos de aspectos como a demografía, a temas de ciclos económicos, de tecnoloxía, aspectos culturales e, por suposto, a administración pública ou as leis e demais que nos afectan ou nos afectan. Poño vos exemplos para ilustralo, para que entendamos isto que estamos falando. Cando falamos de demografía, por exemplo, eu son de Carballiño, son de Ourense, e estamos todos de acordo que en Ourense o que temos é moitísima silver economy, que se chama ahora, que basicamente son vellos. Temos xente moi maior,
hai unha pirámide poblacional en Galicia en xeral, pero en Ourense en particular, que está invertida, e se penso no que eu sei facer, e son unha persona que estudiou infantil ou puericultura e me gustan moitos nenos, pois evidentemente se penso crear unha escola infantil ou unha guardería en Viana do Bolo, pois a priori parece que non é unha moi boa idea de negocio. En Ourense o que fai falta son servicios, e fan falta elementos de apoio a esta silver economy, pois temas de enfermería, temas de xeriatría, temas de servicios específicos para a xente maior, etcétera, etcétera. E entón, se queres montar un negocio na zona de Viana do Bolo, de Ourense, en xeral, pois, lóxicamente, non é o que ti sepas facer, sino cales son as necesidades que hai nese mercado. Bueno, pois, eso, un aspecto tan importante como a parte demográfica, hai que tela en conta. Lóxicamente, en Galicia temos unhas cidades que están crecendo, outras que están esmorecendo, e iso temos que saber se os nosos negocios se vai basar precisamente en cantidade de personas e según que perfiles. Eso hai que estudialo e hai que sabelo. A nivel tecnolóxico, por exemplo, e no mundo da comunicación, no mundo do contido, temos un fenómeno que é o fenómeno do mundo de internet, xa non vos falo ahora de inteligencia artificial que está chegando e xa veremos como vai isto, pero eu fun testemunha no ano 2000 de que hubo sectores, do ano 2000 en adiante, que hubo sectores que vendían contido que de repente se viron na ruína porque precisamente o contido viña a través da internet. O sea, todo se convertiu a unos siceros e, por exemplo, un xornal que antes se vendía sobre papel e se daban as noticias ao día seguinte de cando que esa noticia se producira, de repente todos os xornais do mundo decidiron, con isto de internet que molaba moito, decidiron dar de forma gratuita o contido que pretendían cobrar o día seguinte. Co cual, que houve? Pois houve unha crisis brutal, todavía se está vivindo ahora, porque todavía non se atopa o modelo de negocio, non se atopa. Noelia, Noelia, podes quitar que te estamos ouvindo? Un Sí, micrófono aberto, o sí, de micrófono aberto, Noelia. sí. Entón, resulta que no mundo dos contidos, e non solamente no mundo periodístico, no mundo, por exemplo, da música, de repente deixamos de consumir a música como a consumíamos. Entonces, por eso hai tantos concertos ahora, porque os artistas xa non venden CDs, ahora parece que volvemos ao vinilo e tal, pero xa non venden CDs, o mundo do audiovisual, xa non consumimos a tele como se consumía antes, cando tíamos un canal ou dous ou 20, pero ahora consumimos de forma individual, no noso PDA, no noso ordenador, no noso móvil. E iso cambia absolutamente todos os modelos de negocio que atopamos. Entón, temos que ver hasta que punto a tecnoloxía nos axuda ou supón unha amenaza, non? E iso, eu, que ahora que estou no mundo do e-commerce, e sempre digo o mesmo, porque sou o que menos sabe de e-commerce de todos os que están na asociación, pero desde logo que flipo cada vez que atopo casos de éxito, por exemplo, en Pontareas hai unha empresa maravillosa que se chama Don Disfraz, que é un caso de éxito de e-commerce que xurde dunha tenda de ultramarinos que se chama Esperacita. Eu vivo en Pontareas 10 anos, coñezo o caso, e non sei canto facturan agora, pero estamos falando de millóns de euros dunha oportunidade que xurdiu no rural de Galicia, dunha tenda de ultramarinos de toda a vida. E iso solamente se produce no momento que existe unha tecnoloxía que nos axuda. Entonces, como vemos, son aspectos que poden ser ameazas ou poden ser oportunidades. Témolo que ver na medida en que poidamos velo como unha oportunidade, porque aí sí que nos dan claves de negocio. A nivel cultural, por exemplo, o tema de como son os usos e costumes das cidades é algo moi relevante. Normalmente, cando falamos de aspectos culturais, sempre nos acordamos, pois, bueno, pois, se queres vender no mundo árabe, hai que ter un certificado halal, tes que tal, porque eles non poden comer porco, non poden beber viño, ese tipo de cousas queda super claro. Pero cando falamos de aspectos culturais, tamén temos que falar incluso de cidades, temos que falar de enclave de barrios, de calles, o sea, unha cosa que temos que ter en conta. Eu sempre poño un exemplo moi claro. En Vigo, por exemplo, non sei canto sodes daqui de Vigo, en Vigo hai unha calle que é Urzaiz, donde os locais comerciais dunha acera, o alquiler vale o doble que os locais comerciais da mesma calle da acera de enfrente. E iso, a miña abuela diría, por algo será, non? Eso, pois, é por algo pois moi básico, porque a cidade, a forma de moverse da cidade a nivel peonil é basicamente baixando a Gran Vía e se meten á esquerda onde está todo Inditex, tamén por algo será, se está Inditex aí será por algo, non? E os locales que están enfrente son baratos porque os negocios que se poñen ali, inda que sea a mesma calle,
non teñen o mesmo éxito, porque hai como unha riada no medio de coches que apenas te permite mirar para outro lado, non? Entonces, tú te das conta que hai como nunha mesma calle como dúas culturas distintas. E eso, se estás desde Wisconsin e queres montar unha hamburguesería chamada Burger King, pois claro, tú estás no centro, Google Earth te dice que eso é maravilloso, estás nunha calle de gran afluencia de público e dices, bueno, pois se o intelixente é coller un local barato, pois o intelixente será coller o de enfrente. Bueno, pois o de enfrente pecha e os que están neste lado, que son máis caros, pois siguen abertos porque precisamente a cultura desa cidade ou a cultura peonil ou a forma de os tráficos da xente vai por esa acera, non vai por a de enfrente. Coñezo un tío que é un emprendedor, un empresario moi exitoso, que sempre di que fai o mesmo. Cando quere abrir un local de hostelería novo e ten unha cadena moi importante de italianos, que se vai cun contador destos que teñen os seguratas das discotecas, se vai cun contador e se pon diante do espazo do local que quere alquilar e empeza a contabilizar a cantidad de persoas que pasan por diante. E iso é moi relevante porque eso tamén nos permite aos pequenos eh, poder xogar contra os grandes se temos en conta cousas de tan cercanía, de tan grado de detalle que os grandes se les pasa desapercibido e iso temos que ter en conta. A nivel, incluso a nivel barrio, o sea, non é o mesmo como poder ser os usos e costumes dunha persona que xa vedes nos votos, por exemplo, non? Dunha persona que está no 15.000 da Coruña, que o que está nesta zona de Praia de María Pita, que a xente que vive en Monte Alto, por exemplo, en Mato Grande. E iso tamén o vemos como se establecen as grandes cadenas de distribución, se hai un Gadis, se non hai un Gadis, se hai un Mercadona, se non hai Mercadona. Ese tipo de historias son cousas que temos que estudiar para crear nosos modelos de negocio en base á realidade que nos vamos a topar en cada sitio. E vemos casos de negocios que son super exitosos nunha determinada ubicación e que son un verdadeiro fracaso noutra ubicación, incluso dentro da mesma cidade. E iso ten que ver con isto, con entender como funciona calle a calle, barrio a barrio. E iso é moi relevante. A nivel político legal, pois eso son as subvencións, son as regulacións, son os sectores onde non hai competencia, non se pode competir porque está regularizado, son os impostos que temos que pagar, pois se temos que pagar a P9 somos menos competitivos que se non a tuviéramos que pagar, ese tipo de historias, que pode ser, o normal é que sexa un problema, pero pode ser unha oportunidade. Eu coñezo moitísimas consultoras e moitísimas asesorías que viven gracias a precisamente a ter un aparato administrativo moi complexo e de impostos que é moi complexo entender e, polo tanto, eu, que estudiei ADE e hasta saquei boa nota en fiscal, eu non fago o meu IRPF, porque se o fago eu me sale mal, o sea, me sale sempre a pagar e se me fai unha asesoría, gestoría Otero, para máis datos, me sale ben. Entonces, é unha oportunidade para a gestoría Otero e todas as asesorías cando toca o IVA ou cando toca o IRPF están a tope de traballo porque realmente atoparon un nicho de negocio maravilloso que é unha oportunidade que ven determinada pola complexidade que temos de traballar con administración. E a nivel económico, eu sempre teño a teoría, non sei se contrastada ou non, pero teño a teoría de que vivimos ciclos económicos que se repiten. Entonces, evidentemente, cada vez que se repite un ciclo, vamoslle poñer outro nome, e os de marketing neso somos especialistas en poñerlle nomes en inglés para que a xente nos volva a comprar a mesma idea outra vez, pero cada X tempo volvemos a repetir as mesmas cousas. E cando hai crises, se nota moitísimo porque hai modelos de negocio que volven a repetirse. Vímolo, por exemplo, na crisis económica que vivimos despois da burbulla inmobiliaria, vimos, por exemplo, que a xente empezou a facer deporte, non? E claro, na miña época corríase coa camiseta de algodón e se trataba de sudar ben a camiseta para estar en forma, pero ahora mismo tú non podes salir a correr de cobardes. Entonces, todos os cuarentones, ahora cincuentones, nos puxemos a correr como a tolos en todos os paseos marítimos das cidades e parques e demais, pero eso non se chama correr, chamase facer running, non? E ese facer running non te vale con ir con a camiseta de pienso xa. Aí necesitas ir todo pertrechado de arriba a baixo e hai xente que se aproveita deso. O sea, hai negocios vinculados ao mundo do deporte, tipo Decathlon, que atoparon
unha oportunidade nun momento que económicamente era moi complexo, que era un momento de crise. Pero claro, a xente ten as mesmas necesidades. Vímolo en hostelería. A xente volveu a cociñar na casa. Púxose de moda o Masterchef e todo este tipo de cousas. E iso deu-nos oportunidade, nos deu oportunidade a negocios de repostería, por exemplo, na casa, deu-nos oportunidade, houbo sectores como a hostelería que tuvo que cambiar de paso porque cambiamos de facer comidas copiosas. Eu recordo moito en Santiago esas comidas que había no anexo Vilas, non sei se vos acordades, que pechou, e incluso Marcelo, Casa Marcelo pechou as súas portas e volveu a abrir cun concepto máis novedoso que lle chamou Bristo ou lle chamou Gastrobar ou lle chamou non sei que consistía en facer un brunch ou facer un picoteo e demais, que a diferencia estaba en deixas de ter unha factura moi copiosa, moi grande por ter unha comida con postre, cupo, copa e puro, a ter a sensación de que gastas menos porque picoteas. E esa sensación de que gastas menos por picoteas, se eres capaz de dar o paso, te modifica o mobiliario, te modifica o concepto, te modifica os horarios, pero podese convertir nunha vantaxe competitiva cando non das café e o mellor o que faz é rotar as mesas, porque son máis que incómodas, rotas as mesas 3 veces, co cual o negocio non deixa de ser un negocio que vai a menos, senón que pode chegar a ir a máis. Entón, é tamén adaptarse. Cando hai crisis, aparecen os compro oro, aparecen os cash convertes, se poñen de moda por sostenibilidade, se poñen de moda a reutilización dos produtos para unha segunda vida. Ese tipo de cousas solamente ocurren cando hai crisis. Pero claro, nos non queremos vivir en crisis, por lo tanto, lle chamamos de outra maneira. De feito, se vos fixades, ahora incluso hai un movimento de facer calceta. Eso na miña época da miña nai, que hubo unha crisis brutal, había unhas tendas que se chamaban Stoplana, non sei se vos acordades, había revistas, había patróns, e a xente pois, intentaba facer os seus calcetís, as súas cousiñas, os calentadores, non sei se vos acordades dos calentadores que se utilizaban para facer naquele momento jogging, que era outra forma de chamar de facer deporte naquele momento, de correr. E eso volveu, ahora se chaman de outra maneira, teñen un nombre en inglés, Nicking creo que se chama de máis, e hasta hai movimentos de quedadas de xente que queda para coser, para facer, para facer calceta, que ahora ten outro nome, por suposto, porque estamos noutro momento. Entón, como vedes, os ciclos económicos volven, e se somos capaces de entendelos e acertamos, que esa dificultade, e acertamos no momento en plantexar un modelo de negocio basado nas necesidades dese cliente actuais, por eso é importante este análisis da contorna, entón o mellor conseguimos crear negocios rentables. Outro exemplo de deportes foron os gimnasios low cost. Se vos fixades na época de crisis, a xente deixou unha das primeiras cousas que faz é deixar de pagar ese gimnasio de 70 ou 80 euros que nadie que non ibas, vale, pero bueno, tiñalo aí, pero con crisis tens que mirar ben aos teus gastos e aparece un modelo de negocio basado en máquinas, en tecnoloxía, que gracias a Dios que nese momento xa existía, con menos humanos, de forma que por 19,99 euros tes a oportunidade de seguir facendo deporte. E ademais, como tes máis tempo libre, porque estás en paro, etcétera, pois ao final resulta que son modelos de negocio que se convirten en verdadeiros éxitos de negocio. Ahora estamos noutro punto, e este punto estamos no mundo do personal training. Fixadevos como cambiou a historia. Hai uns anos, non hai tantos, había modelos de negocio exitosos onde a importancia era o prezo, ter un precio barato, e agora xa non é tanto importante, que sigue sendo para un público objetivo determinado, pero hai outro público objetivo que está disposto a pagar 100 e pico euros por ter un entrenador personal. Pois porque somos maiores, porque temos ciáticas, porque temos mil historias que tal. Pero xa estamos noutro ciclo económico distinto. Ou hai outro tipo de públicos obxectivos con outro poder adquisitivo que é suficientemente amplio para que un negocio así sea rentable. Como vedes, estos son aspectos que están aí, que están no ambiente e que temos que entendelos porque eso nos vai afectar. O sea, calquer negocio que se abra nun concello calquera de Galicia ten que ter en conta no seu plan de negocios que o seu concello de turno vai tardar en darlle entre 6 e 7 meses a licencia de apertura. E esos son 6 ou 7 meses pagando un alquiler, 6 ou 7 meses pagando un personal que para ti é clave para que non se vaya, etcétera. E iso hai que metelo nun plan de negocio cando vais pedir cartas aos bancos. Nos vimos moitísimos emprendedores que estas cousas non as tiñen en conta. Entón, cando abrían, pois non tiñan cartos para manterse durante ni siquiera 2 ou 3 meses, de forma que o negocio ni siquiera daba oportunidade de afianzarse no mercado, de ser coñecido no mercado sequera. Entón,
Estas cousas, cada un no seu ámbito, cada un no seu negocio, cada un no seu sector, ten que telas en conta, porque lle vai a vida en eso. E isto non é caro, é gratis, é simplemente analizar aqueles aspectos que me van a afectar o meu negocio, vale? Despois falamos de análisis do microentorno, da microcontorna, e iso sí que esas son aspectos que de alguma maneira son máis cercanos e son aspectos que podemos ter máis en conta. E aquí nos atopamos xa con 5 factores que son moi relevantes. Os clientes é a clave de todo isto. De feito, cando falemos de estrategia, precisamente a clave é poñer o foco sobre ese cal é o noso core target. E isto é unha das primeiras cousas que nos temos que preguntar. Eu a veces me atopo en empresas que pregunto, bueno, cal é o teu cliente? E te responde moitas veces coa típica pregunta de, bueno, cliente calquera que me compre. E iso non debería ser así. Porque tú non lle podes gustar a todo o mundo. Eso é claro, o sea, eso partimos da base xa a nivel personal, non? É imposible que lle gustes a todo o mundo e se lle gustas a todo o mundo, pois malo, porque non tes unha visión, un mensaxe claro de ti. E máis, evidentemente, hai xente que lle gustas máis, que lle gustas menos, e a nivel negocio ten que ser así. Entón, non podemos satisfacer a todo o mundo. O que temos que buscar é unha tipoloxía de cliente suficientemente amplia e rentable para que nos permita sobrevivir a nivel empresarial. Entón, o primeiro que hai que facer é analizar a tipoloxía de clientes. E se está dando paradoxas moi importantes neste momento, porque están cambiando moitísimas formas de convivencia e demais. Antes, en marketing podíamos establecer roles e perfiles e decíamos, bueno, pois hai moitos anos as familias eran numerosas, non? Hai un siglo as familias eran numerosas porque non existía a seguridade social, porque os fillos eran a man de obra gratis para a casa, porque os vellos necesitaban ter unha filla que non estudiaban a maior normalmente que era o caso da miña abuela, que non estudian precisamente para que os coidara, bueno, porque non había xubilación, non había pensión e demais, había moitísima mortalidade infantil e demais, e entonces, claro, como eran as latas de atún, as latas de sardiñas daquele momento? Eran grandes combos, non sei, nadie se acorda, pero sí que algunha vez algunha imaxe vestes, non? Hai 50 anos, hai 40 anos, eu de pequeno recordo que as latas de atún que todavía hai eran deste tamaño, eran ovaladas, non sei se vos acordades, eran deste tamaño. E a pregunta agora é, porque as familias eran máis ou menos nai, pai, fillo, filla e, bueno, algún máis e tal, pero, bueno, eran xa máis pequenas. E agora, hoxe en día, non podes identificar unha tipoloxía de familia. Non hai centos, miles de formas de familia. Entre que están o colectivo LGTBI que xa teñen as súas formas de familia distintas. Despois os novos separados, porque hai un movimento de divorcios despois da crise brutal, non sei se sodes consciente deso. E iso que significa? Significa que hai solteiros que teñen a necesidade de vivir nun piso dunha habitación pola semana, pero se se xuntan con outra persona, resulta que durante os fines de semana son familias numerosas, porque xuntan os seus fillos cos fillos da parella e de repente as formas de consumo son distintas. Entón, xa non podes definir unha tipoloxía de familia. E ademais porque os consumos son individuais. Non sei vos, pero na miña casa a forma de consumir audiovisual xa non ten nada que ver como se consumía hai uns anos. O sea, antes nos sentábamos todos a ver unha serie, porque había 3 ou 4 canais de televisión, e agora eso non pasa. O sea, temos series en común moi pouquiñas, e porque son fenómenos mundiais e hai moitísimo marketing detrás, pero realmente o meu fillo ve unha serie, ten o seu propio perfil en Netflix distinto ao meu, xa para non mezclar, el veo na súa PDA, na súa habitación, eu vexo na tele do salón, a miña muller no total, e iso se leva absolutamente a todo, pois a forma de consumir alimentos, por exemplo, a forma de consumir conservas xa non é familiar. Inda que cenedes xuntos, seguramente cada un utilizará unha tipoloxía de lata de atún distinta, porque un necesita omega 3, porque outro ten alexia á lactosa, porque outro non sei que, e se vos vedes ao final, os consumos son individuais e, polo tanto, as empresas de alimentación buscan esos consumos individuais. Todo isto axuda a que hai unha tecnoloxía de alimentos importante, que hai moitísima información, etcétera, etcétera. Todo iso, evidentemente, é algo que vai evolucionando. Pero si nos quedamos atrás, si seguimos pensando en perfiles, en definición de perfiles, segmentacións como se facía antes, pois o mellor nos estemos perdendo bastantes negocios de nicho moi relevantes que se poden quedar aí no camiño. Hai un exemplo moi claro, por exemplo, en Frinsa,
que é unha empresa de conservas, a coñecedela todos seguramente, que atopou dun problema, que era un problema, atopou un nicho de mercado maravilloso para vender un produto que non vendía en España. En España, as latas de atún individuais estas, que teñen unha película de suero con un poquinho que un poquinho blanquecina, en España eso non gusta, é un tema cultural, non gusta. En Francia gusta moitísimo, pero aquí non. E como eles traballan moitísimo o mercado francés, pois resulta que teñan unha forma de producir esas latas de atún bueno, que non tiñan salida aquí e que tiñan exceso de Francia e tiñan que meter aquí. Pois buscaron un público objetivo, un nicho, un core de clientes que sí estaban dispostos e que sí valoraban moitísimo ese suero que estaba cargado de proteína, que foron os culturistas. Sabedes que os culturistas, a xente que fai culturismo, come moitísimo atún, come moitísima proteína, e cando se atopa cun produto así, tuve un compañero de traballo que era culturista, cando se atopa con un produto así, con ese suero cheo de proteínas, pois vamos, o beben directamente. E iso foi un análise que fixeron desde marketing, dixeron, pois isto que realmente é un problema para nós, o podemos convertir nunha liña de negocio distinta porque temos un público objetivo de nicho que sí valora isto que para o resto do mercado é un erro, que era unha marca propia, que se chama Ribeira Sport ou Ribeira Fitness, agora non me acordo, unha segunda marca, e se foron ao canal especializado no mundo a parte do e-commerce, do mundo do culturismo. E se foron unha feira en Madrid que se chama Arnold, porque é de Arnold Schwarzenegger, precisamente montaron un stand e non sabedes a cantidade de atún que venderon. Tanto é así que ahora crearon nesa mesma liña. Tamén venden, ademais de atún, venden salmón, venden polo, que eles non están en Ribeira, eles non fabrican polo, venden polo e venden máis produtos que teñen proteína dirixido a un nicho de mercado tan claro como isto. Esas son oportunidades que nacen cando tes os ollos postos e analítica posta no mercado e te está dando claves de negocio que o mellor non os sospeitas. E iso profundizamos un poquinho máis. Intermediarios, isto fala dos canales de venta que temos para chegar a ese público final que temos. Esta xente son canais de distribución, hai moitísimas tipoloxías de canais de distribución, son axentes que tamén temos que convencer, de feito marketing chamamos de trade marketing, non? De feito as cerveceiras e ao mundo da hostelería teñen departamentos especializados en convencer e fidelizar e satisfacer o mercado intermedio que son os bares. E entón temos que ter en conta que esta xente ten os seus márgenes, teñen as súas necesidades e nos temos que tratar de adaptar a ese público objetivo que é intermedio para chegar ao cliente final. Entón, en función da cobertura, do posicionamento que queramos, de cal sexa a nosa tipoloxía de marca, o noso posicionamento, se somos premium, se somos vamos a precio, etcétera, se somos masivos, teremos uns canales ou outros de venta. E isto hai que analizalo. E temos que buscar canales de venta distintos e diferenciadores para poder avanzar e buscar. Despois vos poño algún exemplo. Fornecedores son proveedores, estos son aqueles que nos dan os seus, que forman parte do noso insumo, por lo tanto forman parte do noso produto e temos, eu sempre digo o mesmo, temos que ter uns fornecedores que nos den un produto de calidade de forma estandarizado para que o noso produto, cando chegue ao cliente final, sexa o que nos queremos e sempre igual, na medida en que se poida, pero ser fiel non significa que non teñamos un ollo posto no mercado, porque ás veces, se non estamos postos nas innovacións tecnolóxicas ou nas innovacións I+D+D dos distintos fornecedores que é posible, pode que en algún momento nos demos de bruces coa realidade e que estamos enriquecendo a un proveedor e nós estamos cada vez perdendo menos capacidade competitiva. Eso pasou moito nas gandeirías de leite de Galicia, no momento en que as vacas estaban alimentadas exclusivamente por pienso, porque ao final a distribución che ponía un precio que non era elevado, pero te ponía un precio, tú aceptabas esas condicións, o problema viña cando o alimento principal das vacas era algo que non dependía de nadie, dependía dunhos mercados de futuros que había en Nova York e que, claro, eso incrementaba, xa non vos conto coa guerra de Ucrania e todo demais, incrementaron os custos de produción dunha forma brutal. Cando te suben os costes, non sempre a subida de precios posterior é inmediato, por lo tanto, hai momentos de moita fricción que vivimos coas tractoradas e máis. Entonces, fornecedores, os proveedores fiéis, temos que ter alguén que nos dé unha calidade e un servicio acorde co que nos queremos vender,
pero sempre cun ollo posto no mercado, non vai a ser que nos perdamos algunha innovación e máis. Pasou ya a Ericsson, a toda esta xente no mundo da telefonía que non estaban atentos a... En Galicia tuvemos algún caso parecido. Competencia, concorrencia. Temos que analizar a competencia porque a clave do posicionamento estratégico de marketing ou de comunicación, como queramos chamarlle, depende de que seamos diferentes a algo e cando alguén dice non, hai que ser diferentes, pero cando hai que seguir a frase. Hai que ser diferentes con respecto a quen? Con respecto a alguén, a competencia que estás na mente do teu cliente e te vai a comparar. É inevitable que te compare. Entonces, ser diferente sí, pero con respecto a quen? Se alguén vos dice que non ten competencia, é un gran erro, porque calquer produto que sea sustitutivo do teu, eso será a competencia. Tú o mellor non o tes na cabeza, igual que non tiña na cabeza Ericsson nin Nokia, pero se pode chegar por outro sector que tú non consideres. Entón, é moi importante analizar moi ben cal é a túa competencia e coñecelo prácticamente como se te coñecerás, como se fora a túa familia, porque a túa proposta de valor ten que estar contrastada permanentemente con esa competencia e posicionarte na mente do cliente dunha maneira diferente a ese posicionamento que ten a túa competencia. E aquí en prescriptores me vou parar un poquinho porque está aquí a nexida contorna, pero realmente podría ser unha pata, tranquilamente, unha quinta P, que é o tema da prescripción, dos grupos de interés. E vos en comunicación probablemente lle chamades stakeholders, ¿no? Que como se suele chamar. Que é esta xente? Esta xente son técnicos, son xente que ten un coñecemento técnico moi importante e que ademais teñen a autoridade suficiente para convencer o teu público objetivo. E non é o mesmo, ni moitísimo menos, e eu sabedelo moi ben a xente de comunicación, non é o mesmo tratar de convencer vía publicidade dunha proposta de valor que eso que cando fai unha persona no teu nome que ten certa autoridade. Eso, antigamente se chamaban críticos, agora se chaman influencers, teñen moitos nomes, pero sempre hai prescriptores. En todos os sectores, absolutamente en todos os sectores, hai prescriptores. Vémolo clarísimo no mundo da medicina, ¿no? O cliente, o usuario final, é un paciente que toma as medicinas que un médico lle prescribe, e entón as industrias farmacéuticas a que tratan de convencer que era un código ontolóxico, por aí anos era unha feira aquelo, tratan de convencer para que prescriban o seu produto como porque o mellor principio activo ten, porque o mellor resultados dá, porque temos moitísimos ensaios clínicos que demostran que traten de convencer o prescriptor para que recete un medicamento que un cliente final, un usuario, un paciente, compra, vale? En todos os sectores hai prescriptores, en todos os sectores hai influencers, en todos os sectores hai stakeholders que teñen unha autoridade para convencer os demais. E iso ten moitísimo máis valor. De feito, cando facedes un clipping, cando se fai un clipping, normalmente se multiplica por 1,5 o custo que sería a tarifa publicitaria. É dicir, estamos dando máis valor a unha noticia que é con un anuncio publicitario. E ten sentido, porque ao fin e ao cabo o que compra un periódico, o que escoita un telexornal, o que costa unha radio, está escoitando porque se cree creo que lle estás contando. E porque ademais entende que tú non tes interés económico neso. E non o tes por que ter, simplemente o teu criterio técnico, e iso ten moitísimo máis valor que eu se te intento vender, porque lóxicamente teño interés económico en venderte un produto e teño un marxen que defender. É moi importante que deixar claro isto, porque prescriptores hai en todos lados. E cando utilizas esta ferramenta, porque non deixes unha ferramenta, para conseguir un obxectivo empresarial, funciona e funciona moi guai. Zapatería Scrap, por exemplo, entendeu isto á perfección hai 15 anos. Eles estaban no mundo da moda é moi complicado competir coas grandes multinacionais, e naquel momento o fenómeno blogueras, que agora se chama influencers, pero naquel momento se chamaba blogueras, estaba en auxe. E entonces apareceu unha serie de personas que con esa non digo humildade, pero si con con esa forma de estar pegados ao terreo e ser un reflexo do que probablemente sean as compradoras de moda, de repente pues, houve un boom, non? E había unha que se chamaba Alexandra Pereira, en Vigo, sigue vivindo, vamos, pero ahora creo que está en Nova York, que ten 2,5 millóns de seguidores neste momento, creou unha marca que se chama Lovely Pepa. Lovely Pepa, que era o nome da súa cadela, Pepa, resulta que
que, bueno, estaba tendo moitísima influencia nun público objetivo moi claro e moi definido para as zapaterías crack, e como eles non podían competir, non tiñan orzamento suficiente para competir coas grandes multinacionais, imaginaos o que costaría unha bloguera que estuvera falando permanentemente dunha marca como a túa. Pois o que fixeron foi entender precisamente que é algo que lle podía motivar a Alexandra Pereira, e lle propuso crear unha colección de zapatos by Lovely Pepa. Claro, ademais, por cada zapato que vendía, lle daban 5 euros a UNICEF. O sea, por encima xa tiña un elemento solidario. O sea, era imposible que unha persona que sempre lle gustou a moda dixera que non a posibilidade de ter unha propia marca de zapatos diseñados. Pois foi un éxito. Un éxito a nivel comunicación, porque Alexandra empezou a falar no seu blog de todo o proceso creativo, de que despois foi a falar cos directores de marketing, cos directores de produción, foron hasta Elche a ver como se producían os seus zapatos, foron a Pasarela de Madrid. Realmente a nivel comunicación, se tuveran que pagarlle, sería unha barbaridade todo eso, pero que ademais se deu unha paradoxa, que cando acabou a colección de Lovely Pepa, estaban chamando o resto de blogueras de España para poder facer a súa propia colección, porque realmente era algo que lle gustaba, lles apetecía moitísimo. A día de hoxe están traballando con Dulceira. E se pensamos en audiencias, ou acumulación de audiencias que tiveron durante estes anos traballando con estas influencers, con estas prescriptoras, supera tranquilamente a final de Eurocopa, a final de Mundial da televisión española, o sea, pero como 3 ou 4 finales dun Mundial. E iso solamente se produce cando entendes perfectamente como funciona o mundo das influencias, neste caso, para o mundo da moda. Pois isto aplicado ao mundo da medicina, ao mundo da nutrición, ao mundo do deporte, ao mundo de todo, podemos tratar de que alguén fale de nós dunha maneira técnica e que nos axude a vender. E en todos os sectores existen prescriptores, absolutamente en todos. Eu, decíades antes, eu fui un director de marketing dun grupo, de Grupo Teca, que se dedicaba ao contract, ya era un B2B de libro. As nosas accións non estaban dirixidas ao que pagaba o auditorio, o que pagaba un hotel, estaban dirixidas, eso tamén, por suposto, pero están dirixidas aos arquitectos e aos interioristas. Pois todas as accións que facíamos nesa empresa eran dirixidas a que nos tuveran en conta cando facían os seus proxectos, cando pensaban en mobles que de alguma maneira foran co estilo que les determinaban para un cliente e máis. As nosas accións de marketing iban dirixidas ao prescriptor, para convencelos de que nós éramos a mellor opción cando tuveran que definir os seus proxectos. E funcionaba nese sector e funcionaba en moitos sectores. Entón, desde ese punto de vista, creo que é unha ferramenta moi relevante para calquera empresa. E aí, a parte de comunicación, a parte dos gabinetes de comunicación, teñen moito que decir, porque esa autoridade a xenera precisamente os gabinetes de comunicación das empresas, e é moi relevante. O sea que, primeiro consello, se me permitides dar vos consellos, é buscar sempre ese prescriptor, esos stakeholders que teñan autoridade suficiente para o público objetivo que temos que definir, vale? Unha vez dito isto, e xa me estou quedando sin tempo, ainda non empecéi, unha vez dito isto, o que nos importa agora é, unha vez analizado ese contexto de batalla, o que nos importa agora é falar da estrategia, vale? E isto é común ao marketing, a finanzas, a comunicación, a todo. A clave está en definir cal é o público objetivo, ese core target do centro da diana. Nós podemos vender a todo o mundo, de feito debemos vender a todo o mundo, lógicamente, faltaría máis. Pero nós temos a nivel comunicación, a nivel marketing, temos que fixarnos nun público. E ese público ten que ser o que nos quita o sono. Nós temos que dirixirnos a esos. E a nadie máis. O resto virá. Xa faremos accións tácticas que virán. Eu teño un cliente que se chama Piadena Riminese, non sei se o coñecedes, que está na segunda planta de Marineda City, agora está máis sitios, pero arrancou na segunda planta de Marineda City. En Marineda City, na segunda planta de calquer centro comercial, o que hai é comida. Está toda a restauración. Está toda a restauración basura, permitideme a comida basura está todo arriba. Por qué? Porque está pensada en familias que veñen un fin de semana e se pasan ali todo o día e demais. Que pasa cos 2000 empregados/empregadas que traballan en Marineda todos os días? Quen lle dá de comer a esa xente? Pois esa xente estaba desatendida e cando esta xente montou o seu negocio en Marineda City dixeron, bueno, pois nós temos unha proposta de valor, un produto que é lixeiro, que é un produto saudable, que é un produto que se come rápido,
e demais, a quen lle preocupa a saúde, o benestar, a moda e demais? Pois as dependentas e dependentes de todo o centro comercial, que suelen ser mulleres de 25 35 anos cun poder adquisitivo medio, pouco tempo para comer e moi preocupada polo fitness, pola moda, pola belleza, etcétera, etcétera. Co cual, a proposta de valor estaba dirixida a ese público objetivo. Se teño claro cal é ese público objetivo e eu teño en 500 metros ao redor, xa me está facendo plan de medios. Xa non teño que facer televisión, non teño que facer mupis, non teño que facer vallas, non teño que facer autobuses, xa os teño ao lado. Que teño que facer? Invitalos. E esa foi a primeira opción, a primeira acción que se fixo, invitar a todos os teus veciños, que son todos deste perfil, a que proben a primeira piadina, que era un produto descoñecido naquele momento. E a partir de aí, empezar a aplicar políticas de fidelización a xente que tes ao teu redor. Canto diñeiro te acabas de aforrar nunha campaña de medios que se non tuveras esta forma de pensar, se non tuveras esta estrategia predefinida, gastarías cazarías moscas a cañonazo, non? Pois isto é importante. Isto significa que na piadina se renuncie aos homes parellas desta xente que traballa en elites ou mulleres? Non, ni moito menos. Faríamos unha acción promocional, unha acción táctica que nos axude a atraer ese público objetivo para venderlle. Eso significa, e isto serían os do círculo blanco, isto significa que si veñen barcos de ingleses, non nos interesa venderlle piadinas a todos os que veñen nos transatlánticos? No, claro que nos interesa. E que temos que facer para eso? Pois algo moi sinxelo, como ter a carta en varios idiomas, nos idiomas daqueles que veñen nos barcos de tal. Porque non todo o mundo ten idiomas. E iso é importante. Significa que renunciamos a eles? Non, pero significa que vamos a facer cousas tácticas para eles. Pero o core, o día a día, o que nos marca a estrategia, está dirixido claramente a ese público objetivo. Entón, temos claro cales son as redes sociais que temos que utilizar, que basicamente Instagram, ya lo estamos empezando con TikTok. No seu momento era Facebook, pero Facebook xa quedou para bellotes. Estamos en Instagram e estamos meténdonos en TikTok, porque TikTok empezou por xente nova, pero cada vez está subindo a idade media da xente que o consume. E aí está o noso público objetivo. Con que mensaxe? Coa mensaxe super femenina, con a mensaxe que fala sempre de saúde na alimentación, que fala de facer deporte, que fala de moda, que fala de tal. E iso, de alguma maneira, xa nos está marcando un pouco o discurso. Por qué? Porque temos claro cal é o noso core e, como temos estudiado, sabemos cales son aqueles motivantes de compra que teñen, aquelas cousas que os motivan, e, polo tanto, son valores que temos que compartir. Isto, cando falamos de valores empresariales, é xusto nesto que temos que ver. Os nosos valores teñen que coincidir cos valores dos nosos clientes, porque xa non solamente vendemos produto a cambio de cartos, nos vendemos propósito, vendemos valor. Por iso o marketing e a comunicación é válida para calquer tipo de ámbito na vida, xa non digo empresarial, de ámbito na vida. Tú, cando buscas parella, tamén estás facendo marketing, se guste ou non che guste, porque pois, te vistes dunha maneira, intentas regalarlle un ramo de flores, etc. Isto é marketing. Outra cousa é que non chamamos así porque queda moi frío, non? Pero realmente isto. Unha vez tendo claro cal é ese público objetivo, cal é ese core, falamos Disculpa, de Xosé marketing. Luis. Dime. Polo control de tempo que nos decías ao principio, quedarían 5 minutos. Vou a toda hostia. Esos 5 minutos, para min isto é clave, porque unha vez que vos contesto, despois o resto xo digo moi rápido, vale? Falamos do posicionamento. O posicionamento é como aparecemos na mente do consumidor. Cando vos falo de Volvo, todo o mundo lle ven á cabeza a seguridade en automóviles, vale? Resulta que, obxectivamente, o coche máis seguro do mercado non é un Volvo, é un Renault, o Renault Megane, e iso está certificado pola empresa auditora que fai as probas estas dos dumes e demais. Un Renault Megane é o coche máis seguro do mercado. Sin embargo, na vosa mente, na mente de todos os clientes de coches, está que Volvo, ou estaba, que agora cada vez eso se vai diluindo máis, estaba que era Volvo. Porque levan toda a vida contándonos a película de que inventaron o airbag, que inventaron o cinturón de seguridade, facían probas do reno ali nos países nórdicos, e os anuncios estaban feitos nos rañaceos de Nova York que parecía que se caían ao vacío, e entón eso, na nosa mente está que esa marca Volvo está moi coaligada co concepto de seguridade. Ahora, os coches eran feos, parecían tanques, etcétera, etcétera. Tú non comprabas o coche Volvo por bonito, comprábalo por seguro, vale? E se o meu elemento, se o meu factor de compra fundamental
era a seguridade, pois compraba un Volvo. Eu comprei un Volvo con 26 anos porque tuve un accidente con 18 e me chamaron abuelo. Eu traballaba en R naquel momento e me empezaron a chamar abuelo porque tiña un coche de abuelo. Fixadevos tú como cambia isto. Isto é absolutamente aplicable a todas as marcas. Temos un mapa de posicionamento das leites de Galicia hai uns cuantos anos donde este sector sempre pensamos que todo o mundo pensa como a nós, non temos esa empatía, pensamos que todo o mundo compra por precio. E as marcas galegas, mira que tuvemos oportunidades co Super D, por Feiraco, Leima, tuvemos moitísimas oportunidades de crear un posicionamento de calidade. Pero ese posicionamento de calidade non o collemos os galegos, sendo os produtores, os maiores produtos de leite en Galicia, pero producimos a granel, vale? E aparece a Leche Pascual, e Leche Pascual fala de calidade de leite. Somos la calidad de nosa razón de ser, la calidad de nosa razón de ser, e cando alguén quería leite de calidad, compraba Pascual. E os de Asturias, primos hermanos, decidiron que no, que les querían competir e eran cooperativistas e querían vivir mellor co que viviron os seus antepasados e entón decidiron que eles tamén querían vender por calidad. Pero en base a que? En base a un factor relevante de compra que era a natureza, a orixe verde. E entón empezaron a facer anuncios e un posicionamento algo moi aburrido, porque levan moitos anos nese posicionamento dicindo que eles eran prácticamente o paraíso natural, que o que é Asturias, e as súas vacas están pacendo, etc. etc. E en Galicia vendíamos precio, hasta que chegou alguén e dixo, no, eu non sigo vendendo por precio, quero vender por calidad e vou a buscar un nicho de mercado que é a produción ecolóxica. Todo o mundo pode ser ecolóxico? Non, ni moito menos, porque sempre hai un cable de alta tensión, sempre hai unha carretera, non todo o mundo pode ser ecolóxico. Pero hai suficientemente público que está disposto a pagar un 20% máis por leite ecolóxico? Sí. E é suficiente para ser rentable? Sí. Por lo tanto, empezamos a vender yogures por primeira vez na nosa historia e sin mentir a nadie, vender yogures a €1. E é un hito maravilloso, porque en Galicia dimos un paso máis, creamos un paso máis para vender por valor, para vender con valor e con marxe. E Sanceda é un caso claro nun sector tan puteado como o mundo do leite, de que se pode facer cando atopas ese público objetivo e tes un posicionamento diferenciado do demais. E xa para rematar, ahora xa vos vou falar das 4 Ps. Vale, pues todo isto hai que estar basado en as nosas ventaxas competitivas, lóxicamente, e cando falas das 4 Ps, entonces, se tes claro cal é o teu público objetivo e tes claro cal é o teu posicionamento, tes clarísimo como tes que comunicar, como o teu produto, se eu son desigual, pois os meus produtos son desiguales, incluso as miñas modelos son desiguales. Fixemos que desigual contratou a esta modelo que ten vitíligo. Que elemento máis diferenciador hai que unha modelo que ten vitíligo para falar dunha moda que cada produto é distinto o demais? Falamos de packaging, como transmites a venta de ovos a través de algo artesanal, algo feito a man, galiñas en liberdade máis cunha caixa tan básica como esta que fixo o gran maestro Pepe Barro. Isto é moi básico, pero claro, no mercado, no lineal do supermercado isto rompe, porque neste sector sempre se fixo así, bueno, pero se ven alguén e o fai un pouco distinto e con eso está transmitindo unha serie de valores, este produto incluso se pode vender moito máis. Isto é unha cadena de valores que non me dá tempo a falarvos dela do mundo do leite. Cando falas de precio, tamén cando falas de precio tamén estás determinando cal é o teu posicionamento. Se vas a primar, sabes que o produto que hai ali é de baixa calidade, pero ten un precio maravilloso. Se queres vender galo celta, se queres vender galiña de mos no mercado español, tes que poñerte nun mercado premium, polo tanto tes que ir a grandes cociñeiros de alta hostelería, tes que ir aos mercados de Arabia Saudita e demais, que é onde está precisamente ahora mismo David Sueiro vendendo este produto, porque aquí no lineal de Gadis non ten sentido, porque nadie che vai comprar un polo a 20 e pico euros o kilo. Eso non ten sentido, pero hai sitios onde sí. Se queres falar de distribución, tes que innovar e tes que buscar canales de distribución onde os produtos se ven, onde este o teu público objetivo. Este Palo Santo, que é un queixo moi vinculado ao Camiño de Santiago, onde o vendemos? Nos lineales de alimentación. Pero onde están os peregrinos? Nos lineales de alimentación ou están no aeroporto? Pois resulta que está no aeroporto. Que facemos? Meterlle un packaging, neste caso unha caixa de galletas, a típica caixa de galletas de toda a vida, pero personalizada por nós, que a facemos en Portugal, metemos o queixo nunha lata que ademais lle dá unha maior preservación do produto e se convirte nun regalo, nun agasallo que se pode vender e se pode envolver. Por lo tanto, deixa de ser non solamente un produto de alimentación, sino que estamos innovando
na distribución. Por exemplo, se tes unha conserveira como Frinsa, ademais dos canais tradicionales, pois creas tendas propias para poder chegar co teu produto e vender berberecho a 45 euros, como está vendendo a lata en mercados como Madrid, como Pamplona, como Vitoria, etcétera, etcétera. E desde logo se tes un posicionamento claro e tes claro o teu público objetivo, pois entón empezas a fazer cousas a nivel comunicación. E para min comunicación é unha P moi amplia, non solamente está a vosa da parte xornalística e de gabinetes de comunicación, senón tamén entra a parte de promocións, a parte de publicidade, a parte de relacións públicas e todo, eventos, que tamén é algo que suele caer baixo paraguas dos gabinetes de comunicación, e creas cousas tan chulas como esta. Isto non é casual, que bonía a la vista de repente se venda nun mercado como coreano, non é fruto dunha casualidade, é fruto dunha estrategia de alguén que decidiu buscar un influencer no mercado coreano e despois saliu nunha peli, pero era porque xa estaba nese mercado, non é algo que aparezca de repente. Ou que de repente este señor, que é un crítico astronómico brutal, en vez de falar da ternera gallega como a mellor carne do mundo, non é casual. Forma parte dun plan de marketing que ten ternera gallega cuyo posicionamento é que a nosa carne é a mellor do mundo, pero como somos galegos e somos humildes, nós non podemos decir eso de nós. É importante que o digan os demais. E isto non é casual. É casual, a este non lle pagaron, Eso está claro. Me fixaron a importancia dun prescriptor. A este non lle pagaron. Pero para que este tipo coñecera este produto, evidentemente houve que facer moitísimas accións previas para que este tipo probara este produto e chegar á conclusión de que este é a mellor carne do mundo. Iso para min é clave. E se o dice este, pois evidentemente imaginemos a cantidade de demanda que pode ter agora. E me quedo aquí porque non me dá tempo a máis e outro día, se queredes, falamos de marketing relacional, que para min é outro paradigma anexo ao anterior que fala de fidelidade e fala do valor de vida do cliente e da importancia que é fidelizar a un cliente e o rentable que é fidelizar a un cliente versus tratar de conseguir un cliente novo que é moitísimo máis caro. E xa cumplo a hora e me calo. Pois moitísimas grazas, Xosé Luís, moi interesante a intervención. Abrimos agora unha breve quenda de preguntas, sei que estamos fora de hora, pero creo que podemos facer unha breve quenda de preguntas. Non sei se hai alguén que queira formular algunha cuestión ao noso relator. Non temos preguntas. Espero que sí. O quedou moi claro, o cual non creo, ou se me dormiu algún. Bueno, pois formulo algunha, Veña, unha arráncate, sí. brevemente. Vexo que nos falabas dende a túa boa Lola como a primeira marqueteira e tamén Sí. que metías os desafíos da inteligencia artificial. Entón, nese sentido, eu quería preguntarche como ves a perspectiva precisamente da inmersión do marketing a través da inteligencia artificial e como esa inteligencia artificial crees que pode achegar algo nestes momentos para o mundo do marketing relacional ou se non é o caso e a inteligencia artificial pois non tería moito espazo precisamente nese terreo do marketing. Vamos a avisar a Elena que está compartindo a súa pantalla. Elena, aí está. Pois mira, a verdade é que eu estou un pouco perdido, me imagino que como a todos, estou vendo que a nivel executivo, a nivel táctico, a nivel operativo, as asentes de publicidade e demais, hai ferramentas que están axudando, eu estou vendo vídeos, estou vendo imaxes xeneradas por inteligencia artificial, estou entendendo, querendo entender que nos ven a axudar, que é unha ferramenta que nos ven a axudar, sobre todo a procesos que son como moi que aportan pouco valor, entendámonos isto, vale? Que son repetitivos, que son eh, que non hai creatividade no medio, o sea, a inteligencia artificial, a mí o que me dixeron era que era un neno autista que ten que olle información de un sitio que a internet e que claro, a internet, como todo o mundo tirou e botou todo o que se ocurría, pois aí, claro, non hai crítica. E entón é peligroso. É peligroso na medida en que se as fontes que colles son erróneas, pois entonces vai nos contar mentiras, non? De feito, últimamente todo o mundo decimos, estes minten máis que falan, non?
hasta te minten dicindo que sí, que bueno, que non te poden axudar, pero non cho caen dicindo. Entón, tens que enfadarte, se te enfadas moito reacciona ao ChatGPT e demais. Eu quero pensar, desde o punto de vista positivo, que hai unha parte que non se vai poder sustituir xa máis que a creatividade. O sea, ter unha cabeza creativa, ter un pensamento crítico e demais, por moita inteligencia artificial que haxa, todavía o ser humano ten moito que decir. E nós, os que nos dedicamos ao mundo da creatividade, da xeración de propostas de valor diferentes e demais, creo que a máquina todavía, espero que nunca, nos vai poder sustituir. E quero pensar que é así. Que nos vai axudar no camiño? Por descontado. O sea, eu ahora mesmo lle plantexo facer un plan de marketing a ChatGPT e me fai un plan de marketing clavadito. O sea, de libro, de tal. Pero claro, non hai creatividade. El me vai a facer o que normalmente sempre se fixo, vale? E en marketing, unha das cousas que facemos sempre, que sempre decimos, ou polo menos que eu intento promulgar sempre, é que eh, nunca me digas que neste sector sempre se fixo así, nunca me digas que os colores que son os colores corporativos, que son os colores que sempre se fixeron neste sector no mundo da alimentación, non sei canto, eu sempre lle digo que non é así. No mundo da alimentación, cando che dicen, no, es que el blanco é el color da pureza, pensemos nunha conserva, vale? El azul es el mar, o verde é la esperanza, tal, non sei que, vale, pois resulta que o que destaca no lineal é o rojo sangre, que é Ortiz, que ten unhas latas de rojo, moi rojo, e agora Palacio de Oriente tamén, que destacan sobre todos os demais. Cando o mundo da conserva faga as súas latas en vermello, será diferente e será novedoso o que as faga en blanco e que volva outra vez o tal. Entón, isto será un ciclo. E eu creo que as máquinas, a inteligencia artificial, non pensa así. Pensan no que un libro, no que unha metodoloxía casi científica, sin apuras, exacta, che diría. E eu teño comprobado, teño pedido planes de marketing para saber como tal, e oi, o clavan, o sea, as 4 Ps, maravilloso, neste sector se fixo isto, tal, pero creatividade non hai. Entón eu quero pensar que no noso sector, que unha parte que temos todavía, unha parte creativa importante, nos vai axudar, nos ten que axudar, máis que entorpecer. Pero como sempre temos que adoptalo e estamos todos neso, estamos agobiados porque, bueno, pues temos que adoptalo. Temos aí Temos algunha dúas, preguntiña? Sí. sí, hai dúas preguntas no chat que en certa medida están relacionadas. Que papel lleves a prensa escrita ou a prensa digital neste ámbito, se aínda pode recuperar algún nicho de mercado ou atopar algún novo. E logo tamén outra pregunta que está en parte relacionada, que sería como localizar os prescriptores máis relevantes nun sector e se hai algunha ferramenta digital que nos axude. Bueno, na primeira, se hai un papel na prensa, se hai algún da prensa escrita digital, sí, o sea, ao final a necesidade que tengo eh, hai unha necesidade básica do usuario que é comunicarse. De feito, cando chegaron os móviles, temos sempre un debate de se o iPhone foi unha necesidade imposta ou foi un produto que cubriu unha necesidade. O ser humano necesita comunicarse. Está claro, eso témolo claro. O que van cambiando son as ferramentas de comunicarse e iso non é novedoso, iso sempre pasou e o mundo dos xornalismos xo viviu, o sea, cando chegou a radio, cando chegou a tele, cando tal, sempre está en plena crisis, cando chegou a web sempre está en plena crisis, pero sí que hai modelos de negocio que van xurdindo. A empresa escrita tendes un caso de éxito non hai moito, que é puramente digital, que 15.000 e 36.000 hai pouco en Galicia, nun sector tan saturado de prensa como pode ser o galego, porque hai que recoñecer que aquí temos xornais para aburrir, pero históricamente non é algo novo. Resulta que aparece un tío que se chama Pablo, que se dedicaba a ter un portal de videoxogos e que se crea unha fórmula de comunicación un pouco distinto que se chama 15.000 e que encaixa moi ben, pois porque ten outra forma de comunicar, porque comunica cousas máis locais, curiosidades locais, de historia, non sei. Sí que hai, eu creo que sí que hai. Sobre todo se vamos pensando nos distintos nichos de mercado. E aquí a especialidade é moi importante. Eu sempre digo que se queres facer un coworking, por exemplo, non ten sentido facer un coworking para todo tipo de emprendedores. O lóxico é facer un coworking para emprendedores dun nicho de mercado particular, porque as verdadeiras sinerxias surden de aí da especialidade. E eu creo que a prensa escrita digital ten moito que todavía ten moito traballo que facer
pero cada vez se ten que especializar máis. Eu creo que temos que ir máis a nichos, temos que ir a contidos moi específicos e demais. O cliente ten moitísima información. É verdad que temos unha nova, estamos vivindo unha época un pouco diferente, non máis complicada que outros momentos, pero onde está o mundo pois revolucionado porque hai moita mentira, non hai moita tal, pero se o pensamos ben, as mentiras sempre as houve, é dicir, nós temos e que me perdonen os moi católicos, pero nós temos un apóstol en Santiago e eso non se lo cree ni Dios, e creamos toda unha estrategia marketingiana a través do camiño e demais dun cadáver que sabellos de quen é. É unha fake news como a casa. E eso na Idade Media funcionaba. Bueno, pois estamos vivindo un momento así, entón temos que saber combatir con eso e demais, ou temos que crear o noso pequeno espazo para traballar o noso posicionamento e crear a nosa tal. Eu creo que hai espazo, sí que hai, porque aparte as ferramentas agora son máis accesibles e máis o que hai que buscar é un nicho. Se estades vendo xente que son auténticos, perdón, cabrones, fillos de puta, fascistas, que están que tendo un espacio para un público objetivo que quere escoitar o que quere escoitar. E por desgracia sí que hai mercado. Hai que joderse, pero é así. Entonces sí que hai. O mellor o que hai que facer é todo o contrario, non? É buscar un mercado onde eh, a democracia, os valores democráticos e demais e todas estas cousas, as minorías, pois teña ao seu alto-falante. Non o sei. Eu creo que sí que hai, pero creo que sí que hai que buscar a especialización. Claro, teño bastante... Eu cando traballaba na Voz, hai 15 anos que non traballaba ali, eu vía que nós, que naquel momento competíamos co resto de periódicos do mundo, realmente a nosa competencia era Facebook. Naquel momento, eu decía a Tomás que nos deberíamos adiantarnos un pouco que era moi complicado, evidentemente entendo perfectamente, nos tiñamos que ter a nosa propia voz, é dicir, que cando ti entras no noso periódico a nivel digital, tu veras as túas noticias, o sea, que tuveras un periódico de alguma maneira personalizado sobre aquilo que realmente te iba a interesar e de aí despois facer venta cruzada con promocións, produtos, venta de entradas e cousas así que era realmente onde eu vía o posible negocio daquela. Evidentemente, o mundo non foi por aí, o mundo do xornalismo non foi por aí, pero é unha competencia, nos guste ou non nos guste, eso é, polo fin e ao cabo, mal informados, pero se están informando por aí. Entón temos que combatir con eso. Tendes que combatir, eso é o vosso traballo, ademais, non? Os xornalistas, evidentemente. Sí, perdón, preguntábanos Rosa Vázquez brevemente si había alguna ferramenta digital que nos axude a localizar os prescriptores máis relevantes nun sector concreto. Non, gracias a Dios que non hai, porque se non sería desearíase unha vantaxe competitiva para aquel que tal, pero sí que existe unha cousa que se chama asociacionismo, que se chama colexios profesionais, que se chama clústeres, que se chama tal, basicamente é pensar cal é o meu público objetivo e cales son aqueles asociacións ou profesionais que teñen autoridade sobre esos. E entón non necesitas unha ferramenta digital especializada, pero sí necesitas internet para decir, vale, pois eu me dedico á construcción e quero vender o mundo da construcción, cales son os prescriptores que van a axudarlle a tomar decisións aquel que ten os cartos para pagarme a mí. Entón xa empezan a salir arquitectos, interioristas, enxeñerías e demais. E esa xente está organizada. Hai colexios profesionais de arquitectos, hai colexios profesionais de interioristas, hai asociacións de constructores, hai feiras. Entón xa, se pensas desa maneira, de alguma maneira xa empezas a ver que hai todo un sector e xa está organizado. Basicamente é descubrir cal é. Nós, por exemplo, en Deliquia, cando chegamos, están facendo un marketing moi dirixido ao cliente final, ao usuario final, que é o que tomaba o café, o que tomaba un sándwich, unha Coca-Cola nunha máquina de vending, pero nos dimos conta de que realmente ese non era o público objetivo, ese era un público, un usuario cautivo que tiña unha máquina e que probablemente non tuvera máis remedio que tomar un café nun hospital ou nun sitio e non tiña alternativas. Porque se as tuvera, o mellor non tal. Aí a clave estaba no director de recursos humanos que tomaba a decisión, o director de servicios xerais e demais, que tomaba a decisión que esa máquina con contido e produtos saudables tuvera nas súas instalacións empresariais, porque lle preocupaba moito a alimentación e tal. Entón, a partir de aí, no momento que definimos que o noso público objetivo non é o usuario final, que tamén, pero
en menor medida, é o director de recursos humanos, a partir de aí empezas a tirar para arriba e ves que hai asociacións de directores de recursos humanos, revistas especializadas do sector, feiras especiais do sector, que teñen reunións onde se xuntan e teñen unha serie de congresos onde falan prescriptores e fala xente para ese sector que lle dá claves de pois Duró, la Miriam Rojas, todo este tipo de xente que os de recursos humanos están encantados con. Entón xa empezas a tirar do hilo para atrás e te das conta que realmente hai sectores xa organizados onde ti podes buscar ese tipo de prescriptores. No mundo da alimentación tes o mundo dos médicos, dos nutricionistas, dos fisioterapeutas, dos entrenadores, tal, tes moitísimo tal. Non existe, bueno, non o coñezo, o mellor sí que existe, pero eu non o coñezo. Pero é sinxelo, a mí me parece bastante sinxelo si eres capaz de eso, identificar claramente o teu público e tirar para atrás, a ver quen ten influencia sobre esa xente. Eu fui unha nutricionista despois da pandemia, porque me puxen como un tonel, me imagino que como moitos, que se chama doutora Carro aquí en Coruña, e me prescribiu que almorzara todos os días unhas tostadas que se chaman de string de Santiberi. E como a min, media Coruña. Bueno, pois resulta que eso, hai pouquiño, solamente estaba no lineal do Seroski, e agora xa está no lineal do Seroski, no lineal dos Gadis, no lineal dos Mercadona, no lineal de tal. Por que? Porque é unha prescriptora. E lle preguntei directamente se tiña algún tipo de tal, e dixo, non, o sea, ao revés, o que pasa é que ten uns ingredientes que a mí me encaixa perfectamente coa dosi de cereais que necesito que tomes todos os días, etc. Bueno, pois unha decisión dunha prescritora, neste caso médico, nutricionista, estaba facendo que o mercado dos almorzos, das tostadas, estaba derivándose directamente a unha marca en particular. Fixadevos a importancia que ten isto, non? Moitas grazas a Xosé Luís, estamos xa fora de tempo, non sei se queda algunha outra cuestión, en principio non vexo máis no chat. Agradecerlle novamente a súa participación a Xosé Luís, tamén ao Colexio por invitarnos e por facer este tipo de xornadas, de webinars, e, por suposto, tamén a todos e a todas as participantes. Polo tanto, se non hai nada máis, damos por concluído xa este webinar e desexarvos a todos que teñades e a todas que teñades un bo día a pesar do tempo, do temporal. Moitas grazas, un saúdo. Veña, gracias a vos. Un placer. Aquí me tendes. Gracias.